21 días co galego e máis! Así de comprometidos están con os idioma no Instituto de Vilalonga, en Sanxenxo. O centro está a participar na iniciativa 21 días co galego e máis, unha campaña que busca dinamizar o uso da lingua entre a rapazada ante a constante perda de falantes. Gustoume o proxecto porque agora mesmo o galego pois hai poucos falantes e gustaríame que houbera máis, claro. Falo máis en castelán, coa familia e todo iso, inda que meu pai e meus avós sempre falan galego, pero eu por costume, non sei, saime máis o castelán. Entonces, isto é unha boa maneira de practicar máis, de falar con máis soltura. Neste instituto, moitos dos seus alumnos galegofalantes uníronse ao proxecto para fomentar que aqueles que falan en castelán se atrevan a dar o cambio. Sempre falei galego e agora pois esta iniciativa pareceme estupenda para esa xente que antes pois non empregaban e agora pois vense en igualdade de condicións, que poden falalo perfectamente en calquera ámbito. Os pais non soen ensinar en galego os fillos, soen educalos en castelán. Entón, nós como galegofalantes tamén queríamos contribuir con a nosa parte e colaborar en este proxecto, ainda que xa non temos tampouco moito obxectivo que acadar, claro. Hoxe en día, a maior parte dos rapaces sempre falan en castelán ou nas redes sociais, escriben en castelán e non escriben en galego. E pois estes proxectos que a Xunta os levan aos institutos están moi ben para normalizar o galego. Segundo os estudos psicolóxicos, 21 días é o tempo de práctica que se precisa para adquirir un hábito. 21 días co galego máis naceu no 2013 da man dunha mestra da Pobra. Foi medrando ata chegar hoxe aos 10 centros de todo o país a través da Xunta. A campaña está repleta de actividades, xogos e retos para que os rapaces empreguen o galego polo menos 21 días. Que empreguen o galego durante 21 días, que fan unha serie de actividades que están fixadas en principio para a materia de lingua galega, pero que despois se extende a moitos departamentos, hai moitísimo profesorado implicado, van facer moitas actividades, tanto nas aulas como fora das aulas, hai un vídeo diario que están vendo nas diferentes materias, que lles fan propostas de actividades. En toda Galicia están a participar nesta campaña 4.000 escolares.